Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata prebenxamín mixto. Moi bos días, chicos. Hola. Hola. Bueno, contádeme, como vos chamades? Noa. Temos por aquí a Noa, como te chamas? Noa. Noa. Leo. A Noa e a Leo. Bueno, chicos, que tal o pasachedes hoxe? Bien. Ben. Que tal vos saíron as catas? Saíromos ben? Bien. Ben. E que cata fixechedes? Gensoran. Bueno, e que, estabades nerviosos antes de salir? Sí. Sí. E que foi o que máis vos gustou de vir ao campeonato? La primera. La primera cata. La primera cata. La primera cata, genial, chicos. Pues ¿a quién le queréis dedicar esta medalla? Pues a mamá y a papá. Mamá y mi papá. Mi papá está aquí. Genial, pues desde aquí para todos ellos. Bueno, chicos, pues muchas gracias por la entrevista y hasta la próxima. Chao. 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 Chao.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata infantil masculino iniciación. Moi bons días, chicos. Bos días. Bos días. Bos días. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas e por facer tan ben as catas. Gracias. Moitas gracias. Grazas. Moitas grazas. Bueno, chicos, contádeme, cual é o voso nome e de que club vides? Eu son Alejandro Rodríguez Fernández e vin de Sotocán. Me llamo Hugo Pazos Nieto, vengo del club Acá Río. Chámome Gael e veño do club Karate Shinzo. Chámome Xavier e veño do club Karate Valga. Bueno, chicos, como vos atopaches hoxe facendo as catas? Estabades nerviosos antes de sair? Un pouco. Bastante nerviosos. Sí. Sí. E cal foi a cata que mellor vos saiu? Geania. Minan Godan. Jean Jondan. Minan Sandan. Carai, aquí cada unha diferente, sí señor. Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? Toda a xente que nos aplaude iso. Facer os combates, pasar tempo cos meus amigos, cos coats. As medallas. Gustoume moito porque pasoume moi ben. Genial, por suposto, importante vir aquí e pasalo super ben. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia. A miña madriña e o meu padriño que sempre están aí, además a Álvaro, o meu padriño, que sempre me di que quere que lle dedico unha medalla e aquí estou. O meu club e a miña familia. O meu club e a miña familia. Genial, pois dende aquí para todos eles, para Álvaro, que seguro que xa se queda contento. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima, chicos. Chao. Feliz Navidad. Chao. Moitas grazas. Chao.
Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata infantil femenino avanzado. Moi bos días, chicas. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Moitas grazas. Moitas grazas. Contádeme, cal é o voso nome e cal é o voso club? O meu nome é Daniela e o meu club é Karate Club Maceda. Ariadna Álvaro Guadarrama do Club Gin Sport. Bueno, chicas, contádeme, como vos foron as catas no día de hoxe? Que tal vos saíron? Estuve moi nerviosa, nas primeiras pensaba que iba a perder, pero despois cando ya cogí o truquillo ya empecé a estar máis suelta. As miñas catas, non sei. Foron ben ou foron así regular as catas? Ben, non? Sí, ben. Claro, ben, por suposto.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata levín femenino. Moi boas tardes, chicas. Buenas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, chicas, o primeiro gustaríame darvos a noraboa ás 4 por facer tan ben as catas e por conseguir estas super medallas. Estades contentas? Sí. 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 Genial, chicas, pois contádeme cal é o voso nome e de que club vides? Gara. Lucía, Club Karate Shinzo. Carlota. Me llamo Raquel, de Diego de Arcade. Genial. Bueno, chicas, estabades moi nerviosas antes de competir hoxe? Sí. Sí. No. Sí, no. Algunhas sí, outras non, un pouquiño sempre estamos. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Ganar las medallas. A Michiño. Competir y ganar las medallas. No sé qué ha dicho. El gato karateca. El gato karateca. Genial, chicas. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi hermano. A mamá, a papá e o meu profe. A todos los que me quieren. A todos los de mi familia. Genial, chicas. Pois moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. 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 Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata benxamín masculino avanzado. Moi bons días, chicos. Moi bons días. Buenos días, chicas y chicas. Buenos días. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 3 por facer tamén as catas e por conseguir estas super medallas. Estades contentos? Sí. Bueno, chicos, contádeme cal é o voso nome e cal é o voso club. Eu chamo-me Iago e o meu club é a Cai Río. Eu chamo-me Ethan e o meu club é Karate Shinzo. Eu chamo-me Mauro e mi club é Karate Shinzo. Genial, chicos. Que tal vos saíron hoxe as catas? Bastante ben. Regular. Bastante ben. Regular, bastante ben. Seguro que vos saíron super ben para conseguir estas super medallas, ou non? Estabades nerviosos antes de competir? No. Más o menos. Por supuesto que no. No, máis ou menos. Genial, xa sois todos uns expertos.
Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia. A miña familia, os meus amigos, os meus abuelos e os meus primos. A miña familia, a mi club, a mis senseis e a mis abuelos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. Hasta próximo. Hasta próxima. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata alevín masculino avanzado. Moi bons días, chicos. Buenos días. Bos días. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa por facer estas super catas e por conseguir as medallas. Gracias. Moitas grazas. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides?
Moi boas tardes a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino menos de 36 kilos. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa ás tres por conseguir estas super medallas. Moitas grazas. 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 Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? O meu nome é Ariadna Albert Guadarrama do Club Gin Sport. O meu nome é Carmen e veño do Club Xejan. Leire Martínez e veño do Gin Sport. Bueno, chicas, contádenos, como foron os combates de hoxe? Credes que foi moi difícil pasar as rondas ou foi fácil? Ni fu ni fa. Intermedio. Divertidos. Intermedio, bueno, un pouquiño de todo. Estabades nerviosas antes de salir a competir? Un pouco. Un montón. Un pouquiño, moito, claro, é normal, pero bueno, ao final o importante é que o fixeches super ben, ou non? Sí. Bueno, chicas, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Participar, vivir la experiencia de estar en comité y ver a mis amigos y amigas competindo. Competir, pasármelo ben e estar con os meus amigos. Que logré superar mi miedo de comité. Genial, pois iso é super importante, superar os nosos medos, divertirnos. Genial, chicas. Pois bueno, a quen vamos a dedicar a medalla de hoxe? Se la dedico a mi club, a mi padre, a mi madre, a Analía, a ti, a mi familia, a mis amigas y amigos e a Carmen e a Leire e a nadie máis. A miña familia, aos meus amigos, a mi club, a mis entrenadores que sempre están allí apoiándome, a estas dos. Aos meus pais que traxeronme de Arcada ata aquí, e a Carmen e a Ari. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Moitas grazas. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino máis de 42 kilos avanzado. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame darvos a enhoraboa ás 4 por conseguir estas super medallas e por facer tamén estes combates. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamome Lía e veño do club LN. Eu chamome Lola e veño do club Karate Club Maceda. Eu chamome Lucy e vou da Escola Superior Karate Narón. Eu chamome Gaia e veño da Escola de Karate Mizukami. Bueno, chicas, contádeme un pouquiño como foron os combates de hoxe. Foi moi difícil pasar as rondas? Houbo moita competencia ou foron fáciles de pasar? Moita competencia. A primeira me foi fácil, pero a segunda foi un pouco máis difícil.
Moita competencia. A primeira fácil, pero a segunda difícil. Claro, a medida que van pasando as rondas, cada vez complícase máis, todas queremos gañar, é moi difícil, verdad? Sí. Bueno, chicas, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Estar cos meus amigos e pasármelo ben. Veñir a participar e pásamelo ben. Sempre estar co meu club, con as que competín e disfrutar. Pásalo ben e intentar ganar. Por suposto, ao final disfrutar e pasalo ben é o máis importante. Bueno, chicas, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña irmá, aos meus pais, aos meus avós, aos meus amigos do club. Eu se dedico a miña amiga Luchi, ao meu irmá Pablo e, sobre todo, ao meu entrenador e pais que lévame a todos os entrenamentos. Ao meu club e tamén a miña Nicole que hace moito tempo que non está en karate e a que ten unha lesión no dedo, moi grave. A miña familia e os meus entrenadores. Pois dende aquí, para todos eles, para esa compañeira, que se recupere pronto. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Ata logo e ata a próxima. Ata logo. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino menos de 42 kilos avanzado. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a boas 4 por conseguir estas medallas e por facer tamén estes combates. Moitas grazas. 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 Bueno, chicas, contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? O meu nome é Daniela Casado Fernández, do club Karate Club Maceda. Meu nome é Aroa Beiras Cuñarro e o meu club é Escola de Karate Xainarón. O meu nome é Laura e sou do club Artes Marciales Fene. O meu nome é Carolina Salgueiro Varela e veño do Escola Santiago. Bueno, chicas, como foron os combates de hoxe? Credes que foron moi difíciles ou foi fácil pasar as rondas? Eu creo que en un momento determinado foi un pouco máis difícil remontar, pero creo que pa o que entrenei o fixe moi ben, estou moi orgullosa. Eu creo que foron moi difíciles porque as miñas compañeiras son moi boas e xa está. Algúns difíciles e algúns fáciles. A min foronme difíciles. Por suposto, difíciles, algúns un poquillo máis fáciles, pero bueno, ao final todas queremos gañar e é moi complicado, verdad? Sí. Bueno, chicas, contádeme, que foi o que máis vos gustou de vir hoxe a este campeonato? Foi a experiencia foi a experiencia estar cos miños compañeiros, aprender cousas que a veces no noso club non sabíamos que podíamos facer.
A actitud das miñas compañeiras porque, aunque iban perdendo, sempre intentaban remontar e nunca deixaba a cabeza de abaixo. Tamén a experiencia da expresión de todo. Hacer travesuras como el esto de Navidad con esta y molestar a Mariana. Pois a mí o que me gustou foi a actitud das miñas compañeiras, que toda a miña familia e meus amigos e meu profesor Mauro estuveranme apoiando e nada máis. Genial, chicas. Pois a por última, que lle queredes dedicar esta medalla? A meu pau, a mi padre, a mi madre, a mi hermano, porque é a miña referencia a toda a mi familia. A Macet, os compañeros, a Juan, a Marcos, a Alberto, a Miguel, porque sin ellos no podríamos estar aquí porque no tendríamos coach ni nada de eso, y también quería dedicarlo a todo el mundo que me apoya. Pues eu dedicaría a meu avó, a miña avoa, a meus pais e a miña irmá, que sempre están aí apoiándome. Ao meu club, aos meus compañeros do club, Artes Marciales Fene, ao grupo Bazán, a tamén a Levofit, que vou con ella a entrenar a veces, e tamén a miña familia, os miños amigos e a xente que me apoia. Eu a toda a miña familia, aos meus amigos, ao meu profe, aos meus compañeiros e ao meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Hasta a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite Alevín masculino, máis de 34 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa por conseguir estas super medallas e por facer tan ben os combates. Gracias. Gracias. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Andrés e soy Helenos. Eu chamo-me Tiago e o meu club é Karate Club Maceda. Genial, chicos. Pois bueno, contádeme un pouquiño, como vos atopastedes nos combates de hoxe? Credes que foron moi difíciles? Sí. Non, foron tranquilos, fáciles. Bueno, un pouquiño de todas as opinións, a veces máis fáciles, a veces máis difíciles. Estabades nerviosos? Yo sí. No, porque cuando estás tranquilo es cuando ganas. Es el truco que tengo yo. Claro, ainda que estemos un pouquiño nerviosos, hai que controlar os nervios, verdad? Para que salgan ben as cousas. Sí. Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? A mí o que máis me gustou foi a experiencia, a medalla, todo eso. A mí tamén. Genial, e xa por última, que lle queredes dedicar esta medalla? A Patri e a mi padre. A toda a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. De nada. Ata a próxima. De nada. De nada.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Alevín femenino máis de 32 kilos. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas super medallas. Gracias. Moitas grazas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? De Rembucán. O meu nome é Vera e veño do Docodó. Bueno, chicas, como vos atopaches hoxe antes de competir? Estabades moi nerviosas? Non. Sí, pero cando estuve no tatami xa non. Claro, cando entramos no tatami xa se foron todos os nervios, verdad? Sí. E como atopaches os combates de hoxe? Credes que foron moi difíciles de pasar as rondas? Non. Eu creo que sí. Algunhas un pouquiño máis, un pouquiño menos. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pues ganar las medallas e aprender máis. Estar cos meus amigos e poder superarme ao meu campeonato pasado. Genial, chicas, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi madre, a mi padre, al entrenador que es mi padre y a mi hermano. A toda a xente que me apoiou, ao meu club, a miña familia e por especial ao meu irmán e a Alba. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Nan. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite infantil masculino menos de 30 kilos. Moi boas tardes, chicos. Hola. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas supermedallas e por facer tamén os combates. Muchas gracias. Muchas gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Roque y vengo del club Karate Lantes Naveiras. Me llamo Alejandro y vengo del Square Santiago. Bueno, chicos, contádeme un pouquiño como foron os combates de hoxe. Credes que vos saliron ben? A mí me salieron un poco revoltosos, pero al final me concentré y pude ganar. Yo no fue mi peor día. No fue mi mejor día, pero ni mi peor día. Claro, algunhas cousas moi ben e outras, pois aprendemos para mellorar no seguinte, verdad? Sí. Bueno, chicos, ¿estabais nerviosos antes de ir a competir? Mucho. Yo en kata, en todo, estoy nervioso cuando tengo que hacer algo enfrente de alguien. Pero importante controlar esos nervios e ao final facelo ben, verdad? Sí. Bueno, chicos, ¿a quién le queréis dedicar esta medalla? A todo mi club, a la gente que me ha apoyado, a mis amigos y a mi familia. Yo a mi hermana. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Chao.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista na categoría de comité alevín masculino menos de 30 kilos. Moi boas tardes. Hola, Bueno, primeiro, noraboa por gañar esa supermedalla. gracias. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Mi nombre es Antonio y el club es Escuela de Karate LN. Bueno, Antonio, contanos, como te atopache nos combates de hoxe? Foron moi difíciles? Un poco sí, Un pouquiño difíciles. Estabas nervioso? un poco. Un pouco tamén. E que foi o que máis te gustou de viros a competir aquí? Fue lo que me animaron y que me ayudaron. Genial. E bueno, contanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? A mi padre y a Manel, a todos mis amigos de karate y a todos los que están allí, que me ayudan a mejorar. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e ata a próxima. Chao. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino menos de 30 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, darvos a noraboa por conseguir estas supermedallas e por facer tamén os combates. Grazas. Nada de gracias. Muchas gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Dani y no lo sé. Me llamo Javi y... ¿Qué dijiste? Martín. Muy bien, chicos. Contarme, ¿qué fue lo que más os gustó de venir hoy aquí a este campeonato? Los combates. Combate y kata. El comité, porque es la primera vez que vine y me gustó mucho. Claro, genial. Bueno, chicos, ¿a quién le queréis dedicar esta medalla? A mi entrenador. A mis padres y a mi entrenador. A toda mi familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. Chao. Chao y buenas tardes. Sí que funciona, ¿cómo no va a funcionar? Chicos, pues listo, muchas gracias. Podéis salir por allí.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino, menos de 28 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Grazas. Grazas. Gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Sebastián é meu club da Jancai. Me llamo Alberto y eres de Gym Sport. del Game Sport. Leo de Carvalho. Bueno, chicos, contarme cómo vos encontrasteis los combates de hoy. ¿Creedes que foi moi difícil pasar as rondas? Foi moi difícil os combates de hoxe? Sí. Yo podría el primero superarlo, solo que no pegué puñetazos porque tenía el senso y podía ganar y no le hizo mucho caso a mi coach, pero en la segunda puse un poco más de interés en escuchar el coach y gané 6-3. No. Genial, chicos, pois xa por último, a que lle queredes dedicar esta medalla? A toda mi familia. Yo a mi profe por enseñarme y decirme estrategias y mi madre por decirme consejos. Aos meus pais. Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. De nada, chao. Chao. Perfecto, muchas gracias, chicos. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista na categoría de comité infantil masculino, menos de 30 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro darche a noraboa por conseguir esta super medalla por facer tamén os combates. Gracias. Bueno, contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Karate Club. Genial. Bueno, contanos un pouquiño como foron os combates de hoxe. Crees que foron moi difíciles de pasar as rondas? Nada, bueno, más o menos del mismo nivel. Mais ou menos igualados. Estabas moi nervioso antes de sair a competir? No, Tampouco, bueno, dirías que eres todo un experto xa. sí. Un pouquiño, sí. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? Sí, que foi o que máis te gustou do campeonato? Pues la final. A final, claro, aí o máis emocionante, verdad? Sí. Bueno, despois xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla? Pues a mi abuelo y a mis amigos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Nada. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos noso medallista na categoría de comité infantil masculino, menos de 45 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por esa super medalla de ouro. Sí. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Corberas, un club. Cal é o teu nome? ¿Eh? Como te chamas?
Adrián. Adrián, genial. Bueno, Adrián, como te atopaste nos combates de hoxe? Crees que foron moi difíciles de pasar as rondas? Bueno, algunos sí y otros no. Hubo cada uno su dificultad. Claro, hubo un pouquiño de todo. Estabas moi nervioso? No. Tampouco, eres xa todo un experto, non? Sí. Bueno, Adrián, e que foi o que máis che gustou de vir hoxe aquí a competir? Pues estar con mis amigos y ganar la medalla de oro, claro. Por suposto. Bueno, pois a por último, a que lle queres dedicar esta medalla? Pues a mis entrenadores y a mis amigos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino menos de 34 kilos en avanzado. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas super medallas, que polo que vexo xa a segunda do día. Gracias. Grazas. Bueno, contádenos, cal é o voso nome e cal é o voso club? Mi nombre es Alejandro Rivas Rodríguez y vengo do Karate Club Maceda. Meu nome é Tiago Blanco Calvo e veño de Docodo. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foron moi difíciles? Sí, un pouquiño. Un pouquiño difíciles, claro, como todos queremos gañar, verdad? Sí. Estabades moi nerviosos? Sí, mucho. Como en Cata. Moito. Bastante nerviositos tamén, pero bueno, ao final saímos todos super ben, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pues las dos medallas, divertirse, estar con los amigos y nada más. Divertirse, estar aquí. Genial. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pues a toda mi familia, ao meu club, ao meu coach, e nada máis. A meus amigos, a meu club e os meus pais. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Grazas. Gracias, chicos. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino máis de 42 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Moitas grazas. Grazas. Contádenos, cal é o voso nome e cal é o voso club? O meu nome é Zulema Portela Suárez e o meu club é a Escola Superior de Karate Narón. O meu nome é Uxía e eu veño do club Karate Cedeira. Bueno, chicas, contadme un pouquiño como foron os vosos combates de hoxe. Credes que foi moi difícil pasar as rondas? Un pouquiño. Bastante complicado. Bastante complicado, moitísima competencia, verdad? Sí. Estabades moi nerviosas?
Así é. Bastante. Bastante tamén, pero bueno, importante que ao final saímos todo xenial, ou non? Sí. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Todo. A mí tamén, todo. Tamén todo, xenial, así dá gusto. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia, ao meu club e as miñas mellores amigas. A toda a miña familia. Xenial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. De nada. Grazas. Genial. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino, máis de 35 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicos. Hola. Hola. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas super medallas. Grazas. Grazas. Contádenos, cal é o voso nome e cal é o voso club? Martín Menéndez, Escola de Karate Narón. Alex Rodríguez, Escola de Karate Carballo. Bueno, chicos, contádeme, como foron os vosos combates de hoxe? Credes que foron moi difíciles? Un pouco. Non. Algúns sí, outros non, verdad? Un pouquiño de todo. Sí. Estabades moi nerviosos antes de sair a competir? Non moito. Sí. A veces eses nervios sempre están aí, verdad? Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Combatir. Competir. Genial, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia. A miña familia. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Vale. Chao. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 40 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Moi boas. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Moitas grazas. Grazas. Bueno, chicos, contádenos como foron os combates de hoxe. Credes que foi moi difícil pasar as rondas ou foi fácil? Foi moi difícil. Depende do combate. Algún difícil, algún fácil. Claro, algúns un pouquiño máis, un pouquiño menos. Estabades moi nerviosos? Bastante. Eu non moito. Non moito, bueno, ás veces sempre están aí os nervios, pero o importante é facelo super ben igual, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Todo. En xeral todo, sí. Todo, bueno, así dá gusto, claro que sí. Bueno, chicos, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Se lla quero dedicar a meu entrenador. Eu quero dedicarlla a miña avó e a meu pai. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Adeus.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de comité alevín femenino menos de 32 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Moi buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta super medalla por facer tamén os combates. Grazas. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? No sé. Por ahora, Emma. E eres del club Gym Sport. Bueno, Emma, contanos, como te atopache nos combates de hoxe? Foron moi difíciles? No tanto. No tanto, foron fáciles entonces, ¿sí? En la primera perdí, pero en la segunda ya gané. Claro, por suposto. Bueno, Emma, estabas tú moi nerviosa antes de competir ou non? Sí. Tamén, a veces es nervios aí. Bueno, Emma, que foi o que máis te gustou deste campeonato? El comité. O comité, genial. Pois xa por último, a que lle queres dedicar esta medalla? Sí. A que lle queres dedicar a medalla? A mamá. A mamá, genial. Pois moitas grazas pola túa entrevista e ata a próxima. Grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista na categoría de comité infantil masculino menos de 45 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esa supermedalla de ouro. Grazas, grazas. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Dani Pico Fandiño. O meu club é a Escola Superior de Karate Narón. Bueno, contanos un pouquiño como foron os teus combates de hoxe. As rondas foron moi difíciles de pasar? Todo bastante controlado. Bastante controlado, claro. Dirías que xa eres todo un experto nisto do combate? Sí, sí. Sí, bastante experto, moi ben. Estabas nervioso antes de competir ou non? Sí, estaba bastante nerviosa. Tamén un pouquiño, pero bueno, importante que ao final saiuche todo genial, verdad? Sí, xa. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? O ambiente, molaba todo un pouco. Genial, así dá gusto, todo super ben. Bueno, pois xa por último, a que lle queres dedicar esta medalla? A todos mis seres queridos, a mi familia e a mis amigos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista na categoría de comité infantil masculino máis de 45 kilos. Moi boas tardes. Hola, Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla. gracias. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Me llamo Luca y vengo de Escuela Karate Franza. Bueno, Luca, contanos un pouquiño como foron os combates de hoxe. Foron moi difíciles? El primero bastante difícil y el segundo estuvo reñido. Pero bueno, ao final saíches bastante ben, verdad, de posición? Sí, Bueno, Luca, que foi o que máis te gustou do campeonato de hoxe? competir con los del Rembucán y me lo pasé muy bien. Genial, pois iso é importante. Contanos, Luca, a que lle queres dedicar esta medalla? A toda mi familia, a mis entrenadores y a mis animales. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e vémonos na próxima. Gracias.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles